Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. Neste verán falaremos por unha banda de inclusión con xoga e pola outra de combater as faltas de ortografía cun experto en neurociencia. Tamén conversaremos co músico Nelson Quinteiro, que está a piques de estrear o seu novo espectáculo. Ademais, charlaremos con Valeria Vegas, a amiga de Cristina La Veneno, que estivo estes días por aquí. E tamén moita gastronomía, moitas propostas de lecer e moito ritmo. Da parte musical encárgase Jacobo Conde. Imos con el. Que tal, Dani? Moi boas. Pois aquí estamos unha semaniña máis no set musical do Verán Verán e desta volta acompáñanos Sol and Roll. Eles son Miguel Araujo, a guitarra, e Tamara Pérez. Que tal? Moi boas, Tamara. Moi boas, que tal? Como levades o verán? A tope, non? Polo que vexa, a vosa agenda está que bota fume. Sí, por sorte. Despois de un ano moi complicado para o sector, temos a sorte de que este ano temos bastante movimento. Esperamos que así sea para todos. Sí, mira, teño por aquí estivéchedes en Monforte, en Lobeira, en Allariz. Supoño que o que máis vota o público é bailar, non? Bueno, nos música de baile como tal, temos algunha cousa, algunha peza animada e todo eso, pero sobre todo centrámonos nas versións máis coñecidas, neso de canción coñecida, canción aplaudida, tanto das versións nacionais como internacionais. Eso que vos iba a decir, son versións o que facedes, e con que vos quedades? As versións pop español, artistas internacionais, contame un poquinho ti, Miguel. Pois nada, agora o que estamos facendo principalmente estamos cun novo repertorio que é todo música en galego, moi divertido, moi ameno e moi coñecido, entón estamos presentando esta nova temporada e bueno, parece que está funcionando bastante ben, polo menos de momento parece que vai todo moi ben. Porque esta parella, este dúo, non lle ten medo a nada, porque tanto facedes Luz Casal como U2 ou como o que se vos presente. Todos os estilos, nos traballamos todos os terrenos, non temos problema. Hai que atreverse. Claro. Bueno, ti, Tamaras, compaxinas ao da música ca túa faceta televisiva, non? No Bamboleo. Sí, podo compaxinalo perfectamente porque hai moitas persoas que me din oye, pero con que te quedas, co da televisión ou co da música? Ai, esa pregunta do millón non podo elixir porque podo atender a todo, por sorte, as dúas profesións que ademais me encantan, así que para que elixir? Sí, sí. E ti, Miguel, traballas tamén como profesor, despois estás actuando, tampouco paras. Eu non paro, eu non teño vacacións, eso que sempre digo cando termino o curso, despois de traballar de profe, sempre digo, empezan as vacacións. Pero non hai vacacións. É unha, digo pa min, así, un pouco, como para dicir, bueno, estou de vacacións, pero non estou de vacacións, non teño vacacións. O que ten ser autónomo e ser músico. Moi ben. Que nunca enfermamos, ademais, os autónomos nunca enfermamos. Miguel e Tamara levan xuntos dende o ano 2012. E agora como vedes o voso futuro? Aburridos un do outro. Non, mentira. Vésemos que non, vésemos que non. Que va, para nada. Pois con moitísimas ganas de seguir ofrecendo música en directo a toda a xente que o demande, verdad? No? Pasalo ben, sobre todo, creo que o que prima nos nosos directos é o bo rollo, a espontaneidade, que se de repente nos dá por facer un chiste, pois facémolo e xa está. Bueno, imos aproveitar tamén para dicir que son moi activos nas redes sociais, tamén podemos vender aquí no Verán Verán, como traballades vos polas redes? Vai facer TikToks, Miguel, agora. Sí, no, mentira, ahora que está tan de moda, non? Sí, estamos aí porque consideramos que é necesario darnos esa habilidade a nos ou a calquer outro traballador, non? Para chegar a canta máis xente mellor. Bueno, pois imos a deixar o TikTok a un lado e ímonos a centrar agora na actuación do Verán Verán. Quedamos con Sol and Roll. Con aire fresco de mar, curo feridas e loitos, que sexan poucas ou moitos, é necesario sanar. E vendo o mundo rodar, dando tumbos de vencido, dou por perdido, e recollo que quedou, e co que me queda vou, seguindo meu percorrido. Para seguir camiñando, fago noite na esperanza, apóiome nas lembranzas e alimento
de sons e nutrome nas cancións que dan cor esta existencia, evitando a disidencia dun obrigado vivir que me fan chorar e rir, que me instalan na insurxencia. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón, ca querenza e que emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada mentras que de corazón. Aspiro a soñar esperta para facer máis levadeiro este treito traizoeiro que garda unha fin incerta, e cantar a gorxa aberta e deseñar utopías para encher de luz os días en que o sol non me sorrí, en que non te teño a ti para inspirarme en melodías. E así seguirei rimando no medio do bombardeo, emulando cansorreo reconvertido en poeta, que tengo fora por meta e tengo dentro valeiro un ollar sempre tristeiro e o pensamento no ar, onde voa o meu cantar, onde non hai carcereiro. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e coa voz do silenciado cantar quero con paixón, ca querenza e ca emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada mentras que de corazón. Invocando a redención neste recuncho do mundo, faise o meu cantar profundo como a terra en ultramar. Coro faise o meu cantar o saberme secundada, aínda sendo a bandeirada dos que as levan de perder. Por eles sei de morrer sentíndome acompañada. E na liberdade aura do melódico elemento baila risa co lamento e o cego co soñador, o paria co gañador e o rebelde co castrado que co sentir mutilado ignora aquilo que eu sei. Por ele que eu berrarei para velo liberado. E quero cantar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón, ca querenza e que emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada mentras que de corazón. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón, ca querenza e que emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada mentras que de corazón. Pois aquí continuamos no Verán Verán en Canal Rías Baixas, tamén en Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Quero agora presentarlles a Xoga, a Organización de Diversidade Sensorial de Galicia. Para coñecer a súa acción, recibimos aquí no Concello de Sanxenxo a súa presidenta, María Jesús Monterde. Que tal, moi boas? Moi boas, moitas gracias. Nada, benvida ao Verán Verán. Xa dicía eu, queremos coñecer mellor cal é o traballo de Xoga. Para iso queremos falar contigo, tamén na compaña de Laura, intérprete que nos acompaña hoxe, pois coñecer o traballo de Xoga. Que acción ven desenvolvendo este organismo? Vale, Xoga é unha entidade que se dedica exclusivamente, principalmente, a atención ao usuario. O usuario, sobre todo de cara ao seu entorno do día a día, non? Eso quere dicir no seu domicilio, en todas as áreas da súa vida, ámbitos, tanto educación, sergas, xurídico, coa administración máis cercana, sexa da Diputación, unha oral, o que sexa. Mellorar a súa accesibilidade, crear o que
sería unha autonomía, unha independencia por si só. Vos nacestes na provincia de Pontevedra, agora traballades cunha acción, digamos, para toda Galicia, e non só traballades con persoas xordas, non? Porque moitas veces pénsase que Xoga destínase únicamente ao traballo con persoas xordas, non é así, non? Non, non é así. De feito, como ves, eu son a presidenta, non? Os meus pais son persoas xordas, o meu marido tamén é unha persoa xorda, eu son intérprete de lingua de signos que levo moitos anos. Por que digo isto? Non por falar de min, senón que toda a xunta directiva, igual que a min, somos reflexo da comunidade con diversidade sensorial, que quere dicir que somos persoas xordas, sordocegas, con perda auditiva, que usan os distintos sistemas de comunicación, é dicir, a lingua de signos, a lingua oral, e tamén outras axudas técnicas como pode ser o audífono, o implante coclear, e buscamos que, independentemente das situacións persoais ou individuais o que necesiten, ou a que a familia ou eles mesmos queiran, traballamos dende o respeto, é dicir, se unha familia quere a lingua de signos e a lingua oral, vamos a repostala e punto. Se unha familia prefire a lingua oral exclusivamente, tamén vamos a respetala. O que si sempre pedimos que na nosa propia entidade ou fora dela, sempre que haiga calquera persoa sorda ou con diversidade sensorial, mellor dito, que necesite calquera destas sistemas de comunicación, sempre haxa un recurso, como pode ser o intérprete ou un bucle magnético, que xa falaremos seguramente despois del, etcétera, etcétera. Sobre todo o respeto, que somos moi heteroxéneos, que non se encasille como a típica asociación de sordos ou a típica asociación de pais, non, nos traballamos en un conxunto, somos un equipo moi multidisciplinar. Falas tamén de familias porque atendedes tamén non só as persoas usuarias, senón tamén aos seus familiares porque tamén teñen necesidades propias, non? Evidentemente, as familias, pois, dependendo do grao da pérdida de audición ou visión dos usuarios, pois hai grandes dependentes, hai outros que non, por exemplo, no caso da sordocegueira, non? Por exemplo, a miña nai tamén é sordocega. Entón, nese caso, e como noutros, tamén hai que sensibilizar e explicar moitas cousas, é dicir, tamén hai unha sobreprotección de cara aos usuarios, cando hai unha línea moi rosa que a veces se traspasa dun sitio a outro, na que a familia entende que está axudando, pero que é contraproducente, entón tamén estamos aí. E sobre todo, cando son os cativos. Os cativos, cando teñen pérdida de audición ou sordocegueira, as familias están moi perdidas. Entón, o mundo sanitario dille unha cousa, educativo dille outra, mareanos de aquí para ali, entón acuden a nós para ser, pois, un referente, un asesoramento diario e para seguir unhas pautas. Facemos moitas cousas cos familiares, pero sobre todo tamén eso, buscamos que teñan un respiro, que alguén os escoite, que se podan desafogar con total tranquilidade, e sempre explicamos a todos, tanto familiares, profesionais, como agora que estamos aquí, aproveitamos, e queremos dar as gracias, e que o traballemos con toda a normalidade. E nada máis. Bueno, de contado falamos da pandemia, de como afectou o coronavirus tamén aos vosos distintos programas, e precisamente por eses programas che quería preguntar eu agora, porque todos están centrados nun eixo común, neste caso a mellora da accesibilidade. Tedes, por exemplo, programas para o fomento da vida independente e tamén para a mellora da calidade de vida, non? Sí, é dicir, a través da accesibilidade o que facemos é mellorar a calidade de vida, ter a autonomía. A través da accesibilidade tamén se consigue todo iso, todo é transversal, todo é importante e necesario. Os nosos programas, pois, está o programa Manciñas, o programa de saúde de vida, o programa de vida independente, o programa de accesibilidade e o programa de capaces coa discapacidade. En todos eles, o que abundan, aínda que están segregados por diferentes idades, por dicir, o programa Manciñas para os cativos, tamén os cativos na vida en xeral, tanto nos concellos, como falábamos antes da entrevista, deron conta contos a Vila García, os centros educativos para sensibilizar sobre a lingua de signos, ou sobre a detención precoz, porque cada vez hai máis nenos e adolescentes que cos cascos, etcétera, teñen cada vez máis perda auditiva. O programa de saúde e vida que naceu, por exemplo, co Concello de Pontevedra, a través do programa Comunico, foi un pouco
para a partir dos 45 anos de idade, conforme, bueno, a pérdida de audición e a visión é algo que non quero dicir que vamos padecer todos, pero que a case todos, porque canto máis lonxevos, Sí, claro. máis mermamos nas nosas capacidades en xeral, e a audición e a visión é unha delas. Coa discapacidade, o programa ben o di, no? Con certos recursos, como por exemplo o intérprete, Sí. o mediador comunicativo, que é o menos coñecido, pero que tamén é unha parte trascendental dos nosos servizos, o asesoramento e orientación con outra traballadora social, o logopeda, optometrista, bueno, temos unha serie de servicios aí que o que xeneran con estes servicios, que se dan de forma altruista, pois porque están subvencionados por diferentes administracións, pois o que consegue esa vida independente, non? Esa autonomía personal, ese de respiro familiar, do que estivemos falando ata agora. Bueno, xa comentabas ti o programa Manciña, se cadra o máis popular dos programas que tedes en Xoga, non? Sí, gustanos moito porque a sociedade gustalle moito ver os cativos signar en lingua de signos. Hai que dicir que a lingua de signos, e sempre dicimos a todo o mundo, non só é bo ou vai ser bo, é bo para as persoas con diversidade sensorial porque é un ponte de comunicación, senón para outras diversidades que teñen problemas para a hora de comunicarse, e senón e tamén para a sociedade en xeral. É dicir, a lingua de signos é unha lingua visoespacial, entón traballase os dos hemisferios do cerebro, traballase a semiocriticidade fina, moitas áreas que nunha lingua normal non é posible. Iso que fomenta é nos cativos e nos maiores unha serie de melloras, por dicirlo así, bueno, non Que quero lles permite, non, un xeito máis doado, non? Sí, Que aprender. Aprender outros sistemas de velo o mundo e de traballar a comunicación, porque se falase moito da comunicación non verbal, non? A non ter vergoña, como podo ter eu agora, aunque parezca que non, de falar en público certas cousiñas. Trabalxa moito outras cousas, entonces eso no día a día é necesario para todos. Aparte de que fomentas que ti no teu posto de traballo no futuro, un neno que aprende a lingua de signos ten un compañeiro ou vai traballar con unha persoa con diversidade sensorial, podese comunicar, non? Pero é moi bonito ver os cativos, como aprenden tan rápido, e que é fácil de aprender, non é moi complicado, e que o pasan ben, porque procuramos que os cursos ou as actividades que facemos coa lingua de signos sexan, pois eso, divertidas. Entón, ao final serase un ambiente dinámico, participativo, e tanto os cativos como adultos sempre queren volver a facer. A mí, por exemplo, o que está facendo agora mesmo Laura pareceme moi difícil, pero polo que comentas, canto máis cativos, canto máis pequenos, mellor, porque, bueno, os nenos, a fin de contas, aprenden moi rápido, e tamén no caso da lingua de signos, que non é tan difícil de aprender, non? Non é difícil, é dicir, é un idioma, temos que telo claro, tampouco é dicir, vamos a aprendelo así de rápido, non? Si, non é un curso de 5 días, vamos. Evidentemente, pero sí é verdade que dependendo da idade aprendemos máis rápido ou menos. Os nenos o que se di, non? E como son como esponxas e aprendes rápido. E despois os maiores tamén facemos cursos cos maiores. O que neles mellora é a psicomotricidade, e a memorización, etc. Claro, con eles hai que adaptalo, non? Pero non é difícil. Ahora, hai que ir de forma paulatina. Claro, será tamén moi importante o papel que xogue a educación, non? Non sei no caso, por exemplo, aquí en Galicia, dos centros educativos, que papel están a xogar con este tema, si deberían facer máis, si se debería ensinar o 100% nas aulas a lingua de signos, como vedes isto? A ver, eu como entidade creemos que sí, que debería ser unha asignatura máis. Non é un capricho, senón que potencian moitos factores como o que viña dicindo eu agora. A parte de que se abogamos por unha inclusión, o que nós chamamos equidade, porque a definición actual é equidade, que queremos conseguir esa equidade, ten que estar en todos os sitios. Todos os docentes, centros educativos, están por el diso. Eso creemos que é unha cuestión de vontade política, e deixámoslo aí porque eles son os que teñen que tal. As asociacións ou organizacións como a nosa ou a nos que nós estamos adheridas, que é a Federación Nacional de Sordocegueira, a FESOCE, como outras organizacións,
tamén está o PROM diso, que se é unha asignatura máis a lingua de signos non é contraproducente coa lingua oral, eso hai que deixalo claro. Unha cousa non quita a outra, claro. Exactamente, as dúas van parexas, e un neno ou un cativo que ten perda auditiva e que aprende as dúas, pois ao final o que importa é que cando crezca ou cando é xoven, cando se desenvolva no seu entorno, teña capacidade de poder desenvolverse, e eso a veces é coa lingua oral ou a veces coa lingua de signos. Ahora que dicías que é cuestión moitas veces da vontade das administracións, quería che preguntar por unha cuestión que a min chamoume moito a atención cando preparaba esta entrevista, que é o papel da oficialidade do galego na lingua de signos, porque non está a día de hoxe recoñecida aínda como unha lingua coa que poidamos traballar a lingua de signos en galego coa administración, é dicir, podemos dirixirnos á administración en lingua de signos en castelán, tamén en catalán, pero de momento nin en vasco nin en galego. E vos estades traballando, non, coa Deputación de Pontevedra para que isto deixe de ser así, non? Sí, é un proxecto de inicio, estamos con un informe prospectivo na que está participando un coordinador, un investigador, con filólogos, etcétera, que é un proceso longo. Si é certo que intentouse, fixose un amago, hubo unha vontade política X duns partidos, non quero entrar en tesituras, pero non houve moito empuje por outras organizacións parexas a nosa, non sabemos por que no seu momento, pois por non haber tempo, porque habría outras prioridades, por o que sexa, pero non foi posible. Nós sempre creemos que temos que escoitar a nosa comunidade con diversidade sensorial. No momento que escoitamos, este é un proxecto que naceu, bueno, entre comillas, empeza agora, non? Sí, está empezando, Está empezando, pero que xa levamos detrás del dende fai 15 anos ou 20, dicir, todas as cousas que se están vendo, por exemplo, de xoga últimamente, que como que parece que estamos oindo sobre todo moito este ano, pois non é que se xeneraran neste ano, é un proceso de insistencia, de falar coas administracións, de explicar a nosa problemática, e que, bueno, por circunstancias as que fora, pois por parte de todos, pois xeneraronse neste ano. Pois agardemos que pouquiño a pouco vaiades logrando tamén ese obxectivo. Xo dicía antes, temos que falar tamén da pandemia, porque como a todos tamén afectou as persoas con diversidade sensorial. No caso destas persoas, destes usuarios cun problema moi complicado, se xa é complicada a máscara para todos nós, supoño que para eles o de non poder ver os beizos, ver a boca, foi un auténtico pesadelo, non? E está sendo un auténtico pesadelo. Aí está, é dicir, e será un auténtico pesadelo. Como explico? É que non podo explicalo, é moi difícil, foi moi duro, e sigue sendo moi duro. Mais que nada porque un exemplo que vin outro día dunha persoa que está moi a prol das mascarillas que se homologuen transparentes. As transparentes, non? Falaba nun post no outro día e dicía, estamos moi acostumados a ver a sinal da cadeira de rodas, e se alguén pon un coche aí xa vamos a protestar, pero en cambio se non vemos un intérprete, ou se non vemos un bucle, ou se non vemos, eu que sei, calquera outra cousa, non pasa nada, non, si pasa. A comunidade con diversidade sensorial somos máis de 54.000 persoas en toda Galicia, máis porque estamos falando de que isto é co certificado de discapacidade según política social, pero a mascarilla é un problema a mampara, porque xa é un problema para unha persoa que escoita, xa imagínate para que non escoita, entre o que non lees, tal. Despois, o tema de, vale, estaba a mascarilla, non podes escribir, porque antes non podías, cando empezou todo foi como un desbaraxuste. Hasta as chamadas, ti como chamas? Claro, que agora o tema das videochamadas, tamén, por exemplo, no tema da atención sanitaria, que non está sendo presencial, como se resolve todo isto? Porque, claro, tamén moitas veces as administracións teñen páxinas web que tampouco son 100% accesibles. Non, 0,01, porque claro, ti que lle chamas a accesibilidade. Agora, aí sí que son bastante estrita, porque alguén dixo que a páxina ten un formato X, eso chama accesibilidade. Non, a accesibilidade son unha serie de recursos que non tes. Se ves na nosa páxina web, en Organización Xoga, sabes que a pantalla
pois aumentar, disminuir o contraste, cambiar os cores, do tamaño, etcétera, etcétera, e aparte de que está en lingua de signos, ou poda estar subtitulado, escoitese con audio, esas son a accesibilidade para as persoas con diversidade sensorial, que despois se requiren outras, non noutras discapacidades. Pero non hai ninguna datada. Co COVID é horrible, porque todos os avisos, non hai avisos, síguense sin haber avisos, accesibles á lingua de signos, nin que estén ao 100% subtitulados. Entón, como queres que a túa población cumpla as normas se non sabes que con normas tes que cumplir? E ademais con todo o rosario de normas, cambios de medidas, restriccións para un lado, para outro, un concello pechado, outro aberto durante todos estes meses, supoño que unha persoa usuaria era un auténtico calvario saber se podía tan sequera, por exemplo, achegarse ata o concello de Sanxenxo. Temos por aquí uns nenos. Ves, eso o bonito do día. Pois nada, para nós foi un sobreesforzo. Dicir, as administracións non fixeron nada, algúns fixeron ao principio un amago de algo pola nosa insistencia ou por insistencia de outras organizacións, pero ata agora non hai esa accesibilidade real, non é efectiva, entonces non é cuestión de empezar e ir de forma paulatina, pero neste caso, se mañán, como pasou no COVID, hai un atentado, explota unha bomba ou hai un acto terrorista, estamos por seguro que a nosa comunidade é a primeira que vai morrer. Xa o digo así de forma fría. Por qué? Porque se non nos chega información non podemos actuar ben ou mal. Eso nunca. Entón, seguimos sendo carentes diso. O que fixo é que a nosa entidade tivera un sobreesforzo en esas situacións, sobre todo a nivel sanitario, de videochamadas, adaptacións de recursos, máis intérprete de lingua de signos, máis mediadores comunicativos, un sobreesforzo a nivel interno de non dormir, basicamente, sobre todo ao principio, e despois, durante o proceso e agora, pois temos o efecto contrario, dicir, segue sen resolverse, non hai información adecuada nin accesible, pero o que nos encontramos é o efecto rebote de os usuarios teñen tanto medo porque non saben que facer, que agora teñen crisis de ansiedade, frustracións, non queren sair das casas, estamos encontrando con un problema psicolóxico añadido por culpa de toda esta desinformación. Pois, dende logo, aí está o papel de Xoga, botándolle unha man moi necesaria a toda esta comunidade. Nos de contado, imos darlle paso ao noso compañeiro Jacobo, que andivo estes días por aquí polo concello de Sanxenxo, probando unhas novidosas motos eléctricas que se poden alugar tanto aquí neste municipio como no veciño concello do Grove. A mí iso me resta, María Jesús, agradecerche a túa presenza e a de Laura, por suposto, xa aquí no Verán. Só nos resta brindar, collemos a nosa copa de Martín Codas e, como non, por suposto, temos que brindar por todo o traballo que facedes en Xoga. Grazas. Graciñas. Os concellos de Sanxenxo do Grove apostan pola mobilidade sostible e fano con estas motos eléctricas, as cales podense alugar por horas ou incluso por minutos. Hoxe imos a coñecer un pouquiño máis deste novidoso proxecto. Veñan con nós. O ideal desto é podes aparcar nunha zona libre, coller unha moto, moverte a donde sea, con pouco coste. Cantos puntos temos entre Sanxenxo e o Grove? Cantas estacións hai destas motos? Pois desde Sanxenxo ao Grove hai toda a zona de Sanxenxo hasta a Lanzada, e despois no Grove, toda a zona do Grove, podese coller unha moto donde estea estacionada, collela e deixala na zona do Grove donde sea, para volver a coller outra, ou se non se quere coller, deixala por donde estea. Como teño que facer para alugar unha destas, Pablo? Isto primeiro que hai que facer é baixar a aplicación, que está en todas as motos, incluso está o certificado QR, baixase tal, valídase a persona, e depois chegar á moto, co mismo móvil, xa se encende a moto e andar. Motos eléctricas que van a estar xullo e agosto en Sanxenxo e no Grove. De momento, como vai a acollida?
De momento, ben, a xente está lle gustando moito, polo menos vas con tal, non tes ruido, non moi fácil. Ben, a xente que proba repite. Pois por aquí estamos vendo como está chegando un usuario. Hola, disculpa, que tal? Moi boas. Hola, moi boas. Cal é o teu nome? Agustín. Agustín, é a primeira vez que estás que colles unha moto eléctrica desta? No, para nada. Este branxe é repetido ao número de veces que as utilizo. E de onde ves, Agustín? Pois mira, veño de Meaño, pero como veño a traballar, estou utilizando este servizo para, bueno, para aparcar fácil aquí no centro de Sanxenxo. E sempre escollo ali na entrada de Sanxenxo mismo, onde está a fonte de Fontoira. Deixo ali o coche e veño hasta baixo, pois perfectamente, porque tardo un minuto. A mellor opción é deixar o coche aparcado nas aforas de Sanxenxo, como pode ser no Carrefour, na zona do Carrefour, na zona da gasolinera, e deixar o coche, coller a moto e desplazarse por Sanxenxo, Porto Novo, por donde sea, sin necesidade de mover o coche. E virse para o centro sen ningún problema. Sin ningún problema. Moi ben, Pablo, pues moitas gracias por recibirnos. Vale, de acordo, quedas ti co micrófono. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Pois aquí estamos de volta no Verán Verán, imos agora coa nosa axenda de lecer e comezamos, se lles parece, antes de nada, marchando de festival. Imos aos Sonrías Baixas. Sin reconocer tus pasos, yo jugaba de... Vai comezar o vindeiro 3 de agosto, enchendo, como sempre, o Concello de Bueu de moi boa música. Polo seu escenario van desfilar, entre outros moitos, La Pegatina, SES, Ciudad Jara e esta que estamos a ver, Sabela. Pero o seu concerto, por certo, xa non quedan entradas. Me muestras de maneras misteriosas, sin querer me encuentras, enredada y tenebrosa, justo enfrente. E atención agora en especial aos espectadores que nos están a ver a través de Canle Ribeira Sacra. Marchamos ata o Sabiñao, ata o Festival Música na Rúa. O evento muda de escenario, trasladándose agora ata unha arboreda na localidade de Fión. Iso sí, o festival non perde a súa esencia cunha chea de propostas a elixir como Biznaga, La Plata ou Meneo, entre outros moitos. A cita entre o 30 de xullo e o 3 de agosto en plena Ribeira Sacra. E imos agora ata a cidade de Pontevedra visitar a feira de artesanía Chalana. Ali podemos atopar auténticas maravillas como xoiería, cerámica e ata xoguetes de madeira. Vai estar disponible ata o 3 de agosto. Este ano notase que hai máis público de fora, de Galicia, de Madrid, de Canarias, de moitos sitios, incluso estranxeiros. Se nota el efecto pandemia, claro, porque hai menos turismo, supongo, hai menos gente, pero bueno, va bien, sí. Temos desde utilitarios para a cociña, como xogos de café, xogos de viño, bandexas, platos, de todo ese tipo. Nos facemos xoería en plata de lei e pedras semipreciosas. Pues como veis, juguetes de madera, así estilo antiguo, clásico de toda la vida, pues con estos juguetes, como los lumieres. A partir de nuestra planta hacemos cosmética. Una de las características de nuestra cosmética es que es ecológica. Precioso. Hay cosas muy originales, distintas que en otros mercados, quizá. Nos ha gustado mucho. Venimos casi siempre, muy bien, tenéis que ponerla siempre. Bien, genial. Tienen cosas muy bonitas. Sobre todo estas cositas que son como, siempre te las compras como de recuerdo, ¿no? Del sitio.
E quedamos na cidade de Pontevedra porque por ali estivo estes días Valeria Vegas, escritora, autora das Memorias de Cristina La Veneno, nas que se inspiraron os Javis para crear a súa exitosa serie. A activista participou no ciclo Ambienta organizado polo Concello. Con ela estiveron tamén Jacobo Conde e Nacho Limetre. Pois ata Pontevedra nos achegamos para asistir á Mostra Internacional de Cinema Ambienta, marcada no mes do orgullo. E connosco, aquí no Verán Verán, unha invitada de excepción. Estamos con Valeria Vegas. Que tal, Valeria? Moi boas. Moi buenas tardes. Ela é unha das artífices da serie de A3 Media da Veneno, porque ela, entre outros traballos, foi a encargada de realizar a biografía de Cristina Ortiz, máis coñecida como La Veneno. Sí. Foi un boom en toda España. ¿Esperabas ese éxito, Valeria? Pues la verdad que no, porque nunca sabes qué reacción va a tener el público, ¿no? O sea, como escuchas a veces otras opiniones y solía ser un poco como que era un personaje muy controvertido y era muy mentirosa y no la querían. Es decir, escuchabas ese otro lado también negativo y no sabías hacia qué lado se iba a inclinar la balanza. Entonces todo lo que ha sido positivo, ya no solo aquí, sino la buena acogida que ha tenido fuera, ¿no? Que la serie la llevaron a Estados Unidos, la llevaron a Francia y eso obviamente no te lo puedes ni imaginar nunca. ¿Cuánto tiempo te llevó trabajar en su biografía? Pues la biografía ocurrió que se escribió muy rápido, porque tampoco era nada, es decir, ella pues ya contó cuando se cansó de contar y no quiso contar más. Entonces lo que ocurrió es que se escribió a lo mejor pues en cuestión de meses y luego se quedó en un cajón, porque las editoriales no querían y argumentaban siempre pues que era un personaje que no interesaba. Bueno, estas cosas de que no, como se demuestra, no siempre las editoriales aciertan, y eran otros tiempos, estamos hablando en torno al 2007, ¿no? Entonces eso se quedó en un cajón y por fin finalmente pues salió tipo autoedición, lo autoedité, pero pasaron casi 10 años. ¿Y cómo fue ese momento cuando dijeron A3 Media, adelante, vamos a ir adelante con la serie, y cuando los Javis dijeron sí, vamos a hacerla? Pues la primera sorprendida fui yo, porque te quiero decir que no partimos de que sea un libro apoyado por una editorial, no, era una autoedición en la que tenías que tirar 500 ejemplares, otros 500, lo que podías, ¿no? Te quiero decir, y ella en vida todavía, ¿no? Disfrutándolo y viviéndolo, pero eso hace que te resulte inimaginable pensar que un día pueda convertirse en una serie. Queda mucho camino en los medios de comunicación por recorrer para visibilizar al colectivo LGTBI. Queda mucho por hacer, es decir, creo que obviamente se ha avanzado, ¿no? Es decir, si hacemos un poco de repaso y miramos hacia atrás, obviamente se ha evolucionado, pero también hay acontecimientos actuales, crímenes, actos LGTB-fóbicos constantemente que demuestran que todavía queda mucho por avanzar. Valeria trabaja en medios de comunicación, en radio, en televisión, colaboradora, periodista. ¿Por dónde pasa el futuro? Pues ahora mismo el futuro es tan incierto, ¿no? O sea, en este momento universal donde RuPaul decía, ¿no? Donde pasa de todo. Donde pasa de todo, es decir, el mundo se está acabando, ¿no? Y no, a lo mejor no. Entonces ahora mismo no. ¿Algún trabajo en el que estés ahora? Sí, bueno, pues en torno a guionizando un documental, también con idea de dirigir un documental, en torno cuando pase septiembre, o sea que no me quejo de cosas ahí, pero eso es un poco como decir, igual que seguirán las colaboraciones en prensa, en radio y en tele. ¿Cómo te ha acogido Galicia? ¿Cómo te ha acogido Pontevedra? Pues muy bien, me acaba de hacer una amiga que es Nacha, o sea que me ha acogido muy bien Galicia y es una ciudad que me gusta. Siempre digo que de Madrid para arriba España es completamente distinta, ¿no? El norte es muy... la gente cambia mucho, pero también me parece que a nivel arquitectónico es muy espectacular. Concellos como este, como el de Pontevedra, pero bueno, otros muchos a lo ancho y largo de las Rías Baixas han celebrado el mes del orgullo y han hecho actividades como esta. Esto también vale de mucho, que los concellos y que la administración apueste por esto. Es que es importante, o sea, no nos damos cuenta vuelvo un poco a lo que decía antes, no es solo algo hecho por y para personas LGTB, es para esos entornos, ¿no? Es para que esa abuela sienta que su nieta no es alguien indigno, es para que esos padres puedan apoyar con mayor fuerza a su hijo gay, lesbiana, bisexual o transexual, es para que aprendamos a convivir con quienes nos rodean. Pues Valeria, muchas gracias por estar este tiempito con nosotros en el Verán Verán, este ratito de televisión. Que te vaya muy bien aquí en Galicia, en Pontevedra, y muchas gracias por esa labor que haces de igualdad, de compartir momentos de amor entre personas del mismo sexo, y que podamos disfrutar con tu trabajo, con como el de La Veneno, el que hemos visto en A3 Media, y con otros muchos que tengas. Muchísimas gracias por estar con nosotros. A vosotros, gracias, buena tarde.
Pois aquí continuamos no Verán Verán. Vamos a ver, cantas veces vostedes non dubidaron se poñerlle B ou V a unha palabra, se quitarlle ou poñerlle o H ou se cadra acentuala. Bueno, pois a resposta a todas estas preguntas está, evidentemente, no noso cerebro. Recibimos aquí no Verán Verán a Ramón Guinarte, ele o autor dun método co que podemos resolver todas as nosas dúbidas gramaticais. Que tal, Ramón? Moi boas. Boas tardes. Bueno, chamase SEO, ou que mesmo Sistema de Intelixencia Ortográfica, e antes de saber como funciona, eu quería preguntarche un pouco pois por como se te ocorreu desenvolver todo este programa e por como xurdiu toda esta idea. Bueno, eu levo toda a miña vida centrado na parte do alto rendimento, sobre todo alto rendimento académico. Entón, pois, ao longo dos últimos 25 anos tive máis de 20.000 alumnos, sempre foi pois, unha segunda actividade que non abandonei. Si é un problema que vas atopando ao longo dos anos, e que para certa tipoloxía de persoas é moi difícil de resolver. Está moi relacionado con como procesa a información o noso cerebro. Para unha persoa visual non vai ter problemas coa ortografía, con ler un pouquiño está solucionado, pero para persoas que o seu cerebro trabaña de outra maneira, teñen máis complicacións. Un proceso, polo tanto, moi longo para poder desenvolver este método, moito ensayo e erro ao mesmo tempo, non? Non, realmente non. Esta é unha pequena parte do traballo que levamos facendo, non? Que pasa que si era unha necesidade, non, que se detectaba, entón digo, pois bueno, vamos a diseñar un sistema que facilite un pouquiño as cousas a esas persoas que teñen máis problemas. Realmente é un método, inda que parece un libro, ten forma de libro, é un método para xerar un programa mental, un programa de procesamento que lle dá vida a esas dificultades que temos con certas letras. Pois se te parece, afondamos no SEO, un programa impulsado polo Instituto de Neurociencias e Alto Rendemento de Pontevedra, e por dicilo de algún modo é un método que xoga co noso cerebro, non? Bueno, aproveita a potencialidade do cerebro. Realmente nós temos un instrumento privilexiado dentro da nosa mente. Un instrumento tremendamente desconocido, coñecemos poucas cousas do funcionamento do cerebro, pero é necesario aproveitar o que sabemos, non? Entón, nós sabemos que ao cerebro lle gustan as cousas vivas. Que comento moitas veces, por unha cuestión de supervivencia, posiblemente. Antiguamente, fai miles de anos, o que estaba vivo era moi importante para o ser humano, porque ou te podía comer ou tiñas que comer ti a él. Entón, era algo que seguimos prestándolle moita atención. E por outra parte, o cerebro funciona por estructuras. Almacena esa información en base a estructuras. Son as sinapsis neuronais. Entón, se a nosa mente lle ofrecemos algo vivo e a maiores lle ofrecemos estructurado, o potencial non ten límites, é a fundamentación deste método. Un método, polo tanto, ímolo ver moi visual, non? Sí, podemos ir pasando algunhas páxinas. Sí, podes por exemplo, podemos ese exemplo de que efectivamente tratase de todo imaxes, non? Que hai o cerebro, non? Cando contacta, non? Con esas imaxes, non? O método basase nunha parte de fundamentación. Este libro está, a primeira parte fundamenta o método, e despois a segunda parte simplemente son láminas. Son unhas láminas moi simples. En cada unha das láminas aparece 5 conceptos que entrañan dificultades ortográficas. O que vai a facer o cerebro é observar a estrutura da lámina, observar os conceptos. A próxima vez que ti escoites ese concepto, automáticamente vai a vir a imaxe. Inicialmente é máis interesante explicar os persoaxes. Sí, as personaxes que imos falar deles. Por exemplo, tiñamos aí a Bruno Burro, Vicky a Vaca, o Guille o Gato. En total son 12 personaxes, non? Claro, estos son realmente os protagonistas do libro. En primeiro lugar, o que facemos é as letras para o noso cerebro non teñen un significado especial. É unha grafía, pero non entraña un significado particular. En que se basa a fundamentación do método? En que esa letra, que para o noso cerebro, xa digo, non significa nada, vai a ter un representante, vai a ter un persoaxe vivo que a representa a partir de agora. Por exemplo, temos... Aí está o Bruno Burro, non? Bruno, digo. Temos Vicky, temos o gato Guille, temos Juli, temos Siri, o señor X. En total son 12 personaxes. 12 personaxes, claro, coas letras máis complicadas, non? De onde xurden, non? Aí as faltas de ortografía, non? Sí, aquí tratamos en 10 letras que entrañan dificultades ortográficas e 2 signos ortográficos, non? Que a diéresis e a tilde. É un personaxe moi simpático, Tildín, non? Tildín, sí. Entón,
este método non pretende sustituir nada, realmente o que pretende é axudar a esas persoas que teñen, se sexan adultos ou nenos, que siguen tendo dificultades, porque se pensaba que un bo lector non ten dificultades con ortografía, iso non é correcto. Nos atopamos miles de bons lectores, xentes con unha carreira, dúas carreiras, e xa digo, grandes lectores, e siguen tendo problemas con ortografía. Iso vai a estar en función de como funciona o seu cerebro. Claro, nese caso o cerebro funciona diferente a esas imaxes, non? É dicir, non é capaz de reter a corrección ortográfica a non ser que sexa a través de imaxes, non? De imaxes simples, teñen que ser imaxes simples. O que non pode reter o cerebro con facilidade é a grafía. É moi fácil de comprobar, é dicir, cada un na súa casa pode comprobar como vai a procesar a súa mente. É dicir, se nos imaginamos a escritura dunha palabra escrita, e a podemos ver na nosa mente con facilidade como se fose unha fotografía, entonces ti non vas a ter problemas con ortografía. Con ler un pouquiño está o tema solucionado. Sen embargo, se non eres capaz de visualizar ou non a visualizas claramente como se fora unha foto, iso quere decir que o teu cerebro procesa a información ou de forma auditiva ou de forma cinestésica, de forma predominante. Entón sí vas a ter esos problemas. Entonces, que fai este método? Este método nos enseña a automatizar unha asociación da correcta ortografía con cada un das personaxes. Entón, cando atopes unha palabra nova, simplemente a asocias ou a incluyes nunha destas láminas. As láminas, xa digo, van aparecendo... Con varios grupos, non? Varias palabras, con esa... Aí está, por exemplo, a V, que é unha das grandes complicacións que ten o... Sí, podemos recorrer unha lámina. Por exemplo, nesta lámina temos vigilar, votar, victoria, venado e vestido. Entón, non sabemos que o protagonista é Vicky. A vaca de Vicky, efectivamente. Que todo o que hai nesa lámina vai a ser con V. Entón, nós non temos que recordar todas esas palabras que aparecen na lámina. O cerebro non funciona así, non necesita facer eso. Non hai que memorizalas, non? Non hai que memorizar unha lista con palabras con V. É observalas, aquí parece cada unha das dificultades. Ti simplemente as observas. Non fai falta máis de 20-30 segundos, máximo, non se necesita máis tempo por lámina, é increíble, pero é así. A próxima vez que ti escoites a palabra venado, o teu cerebro vai a funcionar por sinapsis, vai a localizar esa palabra nesta lámina. Como protagonista unha vaca que se chama Vicky, xa sabe que con V. É dicir, desapareceu a dificultade ortográfica dunha forma moi rápida. O que pretendemos é automatizalo. Por iso é moi importante ir recorrendo esas 300 dificultades que vamos entrenando aquí para que o cerebro automatice o proceso. Entonces, unha vez automatizamos, como camiñar, por exemplo, unha vez te empezas gateando, despois empezas mantendo equilibrio, despois camiñas. O cerebro funciona así en todos os procesos. Unha vez o temos automatizado, simplemente cando atopemos unha dificultade, observamos evidentemente como se escribe e asociamos cos persoaxes ou asociamos cunha destas láminas e a dificultade desaparece. É dicir, que o cerebro, a fin de contas, non ten límites e é capaz de todo. Sorprende moito a flexibilidade que ten a nosa mente. A nosa mente funciona como un microuniverso. É dicir, todo o que nos observamos, estamos falando miles de millóns de estímulos, son almacenados no cerebro. O problema é que entran nunha especie de microuniverso e despois non somos capaces de rescatalo. Por iso a importancia das estructuras. Se nos absorbemos información estructurada, esa información non se perde nese microuniverso. Claro, o xogo, non? De saber guardar, almacenar ben toda a información, porque claro, moitas veces nos lembramos de algunha cousa, pero está como descontextualizada, non? Claro, eso realmente é no que me especialicei, xa cando estaba na universidade, nunca deixei de investigar e de estudiar nese campo, como funciona a nosa mente para almacenar información e para poder recuperala, non? Aí recorrín moitísimas disciplinas, non? Analizando exactamente cales son as bases de cara ao potencial da nosa mente. Un pouco o resultado de todo eso é este sistema e outros sistemas que estamos desarrollando. Falabas ti xa desas 12 personaxes, 10 personaxes, mellor dito, e eses dous signos ortográficos. Eu sei, polo que estiven investigando, que o favorito dos nenos e das nenas é Tildín. Eso tamén está demostrado, non? Tildín é un personaxe moi simpático. Por exemplo, nos podemos, para ver como funciona, ti podías explicar a un neno que policía pois é unha aguda, que
que acaba en vocal, entonces se vai a levar tilde, non? Podía explicar a regla, ou podes xerar unha asociación de un policía acribillado por tildíns. Con crear unha vez esa imaxe, ese xogo, non? Ese xogo, xa hai para sempre, unha vez o visualiza o noso cerebro, lle vai aclarar calquer tipo de dúbida futura. E no tema da diérese, como resolves ese problema? Porque é un problema e bueno, vémolo habitualmente que lle costa a moitísimas persoas, non? Aí temos un persoaxe que é Pingüi, e o proceso é basicamente o mesmo, é asociar esas palabras co persoaxe. Podemos ir a unha lámina da... Sí, a ver se atopamos por aí. Sí, chamase Pingüi neste caso, non? Sí, neste caso a diéresis está representada por Pingüi. Aí está, aí temos as láminas aquí. Aí está, efectivamente. Entonces, podemos decir aí as palabras, lingüetazo, ¿no? Antigüedad, vergüenza, cigüeña e piragüista. Claro. O proceso en todo método o proceso é similar, por iso é tan fácil. Aquí non temos que estar creando unha asociación por palabras, senón que as palabras as integramos en láminas, neste caso van de 5 en 5. Por iso o proceso de aprendizaxe é tan rápido. Funciona como un entrenamento, porque aí xente que me pregunta, claro, pero só aparecen 300 palabras. Claro, é un método que tes que automatizar. Unha vez te entrenes con esas 300 palabras, xa estás preparado para ir almacenando outro tipo de conceptos. A partir de aí podes ir almacenando. O método é teu. É un sistema vivo, é un sistema que unha vez o teu cerebro se habitúe a utilizalo, xa o vai a utilizar no resto da tua vida. É un método moi simple, moi sinxelo para dir a xente, isto non funciona, pero está demostrado que funciona. Por exemplo, estiveches hai pouco tempo dando unha charla nun colexio e, bueno, a fin de contas, estiveches ali con moitísimos nenos e nenas e pasada a mañá feita esta práctica, efectivamente os nenos respondían a isto, non? Esa proba foi nun colexio de Sanxenxo. Sí. Solo tivemos 10 minutos porque iba a documentar Televisión Española, solo había 10 minutos. En 10 minutos recorremos en torno a unhas 12 láminas. En 12 láminas son 60 conceptos. 60 conceptos, recordar 60 dificultades ortográficas, a veces a moitos nenos lle leva un curso inteiro. Nesos 10 minutos, máis que suficiente para que os nenos esas 60 dificultades as tivesen correxidas. Porque o cerebro funciona desa forma, pero non funciona só para a ortografía, funciona para calquer tipo de proceso de memorización. Xogo de nenos, pero tamén xogo para maiores, porque isto non está só pensado para os nenos, non? No, ten toda a apariencia de estar destinado aos nenos, pero non, realmente para nenos, para xóvenes e para adultos, porque o funcionamento do cerebro é moi similar. E ademais, dous formatos, un formato tipo libro e un formato tamén, aquí aí estamos a ver. Bueno, ahora... Bueno, non te preocupes, pero aí estamos a ver tamén ese formato que se pode tamén adquirir, non? A través de que xeito? Sí, o libro está realmente en tres formatos. Hai un formato para Apple, que é interactivo. Este ten grandes ventaxas porque ten movimento, ten sonido, entón pois é moitísimo máis dinámico, máis divertido. Ese estaría para Apple, está na sección de e-books de Apple, e despois hai un formato libro físico e un formato libro digital que funciona para Kindle. Para o meu gusto é interesantísimo o formato de Apple Books. Pois aí están esas tres modalidades deste método. Si eu non sei se agora mesmo, claro, que estamos coas abreviaturas, cos WhatsApp, coas redes sociais, si ti detectas que se escriba peor agora que antes, porque claro... O que se di é que sí, que se lle presta moita menos atención á escritura, pois para, sobre todo, agilizar toda a parte de mensaxería, porque cada vez se exixe máis rapidez. Entonces, bueno, a nivel xeral se di que se cometen moitísimas máis faltas de ortografía. Bueno, pois quedamos con iso, para non cometer faltas, este é un bo método, unha boa solución. Nos de contado oímos coa nosa seguinte actuación musical. Xa saben que esta semana visitan o Verán Soul and Roll. A nos, Ramón, só nos queda brindar con Martín Codas, collemos a nosa copiña, e se te parece brindamos por sío. Pois por sío. Graciñas. A vos.
cun sorriso burlón. Como se interpretar un guión? Se a coraxe fora unha condición, sería o xefe da patrulla ladrón. Ela non soña, non se arrisca a soñar, ten un segredo que ocultar, sempre anda a desconfiar. Isto parece que vai dar que falar. Por que será que de vista non me perde? Que quere ou non quere? De onde ven e quen é? Ese xitano tenme tan intrigada, case enmeigada. Que será o que ten? Pretendía roubarche o corazón, pero meu caeu na túa paixón. Din que ladrón que rouba ladrón ten dereito a 100 anos de perdón. Se o teu bo Deus me vai perdoar, dille que 100 anos tei de amar. E quen sabe, sabemos confirmar que foi el o que nos fixo topar. Por que será que de vista non me perde? Que quere ou non quere? De onde ven e quen é? Ese xitano tenme tan intrigada, case enmeigada. Que será o que ten? Por que será que de vista non me perde? Que quere ou non quere? De onde ven e quen é? Ese xitano tenme tan intrigada, case enmeigada. Que será o que ten? Ese xitano tenme tan intrigada, case enmeigada. Que será o que ten? Ai, xitano, tesme tan intrigada, case enmeigada. Dime que o que tes? Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Pois xa estamos de volta no Verán Verán, toca darlle paso á sección máis deliciosa desta tempada, o Saborea o Salnés. Esta semana cruzamos a illa cos amigos do Obradoiro de Hostalaría porque esta semana toca saborear o concello da Illa da Arousa. Esta é a súa proposta. Hola Paco. Hola Pili, moi boas. Aquí estamos na illa. Aquí, hoxe toca a illa. Un día máis, sí. Bueno, na illa non estamos, vamos a elaborar un plato da illa. Eso, mellor dito, sí señor. Hoxe temos nada, pola miña parte, hoxe vamos a traballar con mexillóns. Estes mexillóns que nos ofrecen a Illa da Arousa, que a verdad que é un orgullo, unha materia prima espectacular. Teñen un bo tamaño, Sí, a verdad que están alimentados, están alimentados. Que vas a elaborar? Pois mira, vou a elaborar un mojito. Para acompañar o teu plato. Que che parece? Levas unha liña, caramba. Levo unha liña. Vou a cambiar, pero hoxe vamos con un mojito. Moi ben, moi ben. Para rematar así coa gama das limas, dos destilados diferentes que se poden facer con limas. O género principal co que vamos a traballar hoxe van a ser os mexillóns, de acordo? Vamos a acompañar con unha cremiña dunha fritada que facemos para as empanadas e demais, para os guisiños e demais, de acordo? Vamos a utilizar unha alga, dentro das algas podemos utilizar unha lechuga de mar, un guacame, un kombu e incluso unha imantalia, vale? E logo, pois vamos a presentar, que lle vai a dar un poquinho de crujiente, unha ceboliña, en este caso crujiente, e un caviar roxo, un caviar que pode ser de trucha ou de salmón. O primeiro que facemos, bueno, aquí neste caso témolo preparado, é rehogar uns pementos con cebola, vale, un pouquiño de allo, e logo engadimoslle un pouquiño de tomate, sal e pimenta. Eso deixamos cociñar todo moi lentamente e o que facemos é triturar, que é a mistura que temos aquí, vale? Que é o que vamos a botar agora neste caso para quentalo. Os mexillóns aquí neste caso xa os temos cocidos, vale? E os vamos a incorporar para que se mesture con esta salsiña, vale? O máis importante é a materia prima, son estes mexillóns que nos ofrecen aquí os da illa, que son la leche, de verdade, que materia prima teñen. Mezclamos e damos un lixeiro fervor para que se mezcle todo ben. Toda esta verduriña
que hai moita xente que non lle gusta encontrarse coa cebola nin o pemento así enteiro, ainda que este ben cociñado, e nós presentámoslo triturado. O triturado, bueno, ten outra textura e aceptando moito mellor. E aquí o único que nos queda solamente é emplatar, o sea que fijaros que rápido é, unha vez feita a fritada, triturar toda, facer esta cremiña, o plato prácticamente está xa feito. Pois nada, eu xa rematado con o meu platiño. Pili, ti con que nos vas a sorprender tamén? Pois nada, agora vou vos a facer un mojito, pero este plato pareceme que é unha boa elección para a illa, salinidade por os 4 costados. A verdad nunca que mellor sí. dito. Isto está rodeado por todo o mar, a verdad que sí, falta o puente. Pois nada, vámonos con mojito. Lima, azúcar, hielo picado, ron y sifón. Este cóctel podemos hacerlo machacando también la lima con el azúcar, que es lo que vamos a hacer hoy. Vamos a hacer neste intre. Ou podríamos hacer tamén exprimindo a lima, vale? Pero se decantámonos por machacar. Incorporamos o azúcar. Vamos a machacar. Sacarlle ben o juguiño a lima. Hai un ingrediente que leva o mojito que non pode faltar, que é a hierbabuena e menta, ou menta, a gusto. Non me gusta pola ao principio, porque se a machacamos moito, só vamos a abrir un pouco. Incorporamos o hielo. Vamos a incorporar o alcohol. Unhas rodajiñas de lima e temos que incorporarle un toquiño de sifón para rematar. Paco, para despedirnos vamos a facer un intercambio. Por suposto, ofrezcoche o meu mojito e eu vou a catar o teu plato, que me ten unha pinta espectacular. Pues genial, espero que che guste. Seguro, seguro. Amigos da cociña, amigos de Verán Verán, vémonos na próxima. Hasta a próxima semana. Que deixarme, nin eu penso máis deixare. Do polo mar abaixo encantar unha serea. Válgame Deus, que me encanta unha cousa tan pequena. Do polo mar abaixo encantar unha serea. Válgame Deus, que me encanta unha cousa
Válgame Deus, que me encanta unha cousa tan pequena, indo polo mar abaixo encantar unha serea. Válgame Deus, que me encanta unha cousa tan pequena. Nin cadeas, nin fronteiras, nosa fortuna é o mare. Nin fronteiras, nin cancelas, nacidos pra navegar. Pois nada, continuamos con máis música aquí no Verán Verán cun artista polifacético onde o Saxa. Nelson Quinteiro, que tal, como estás? Moi boas. Boas tardes, que tal, como estás? Bueno, primeiro de todo, antes de nada, ese novo espectáculo que está aí a piques de estrearse, de sair á luz, chamase Fálame Galician Trad Cabaret. Que nos imos a topar neste proxecto? Pois tan inminente como que é mañán Sí, pola sí. tarde na Praza da Ferrería de Pontevedra, no ciclo Cabaret Cabaret. Bueno, o que vamos a topar é unha arela cumprida sono, é dicir, é un espectáculo que viña matinando dende fai casi unha década. Eu fixen cabaret, fixen música tradicional, pero sempre como dous camiños moi Sí. separados. Agora xúntanse eses dous camiños, Xúntanse, pero non por min, que estou nun proceso de metamorfose, como se pode ver, senón tamén pola confluencia de uns artistas que me acompañan no espectáculo, ata 10 artistas, homes e mulleres, talentosos, maravillosos, músicos, cabareteiros, cabareteiras, bailadores, para facer un espectáculo que é un pepino, así verde. Quien con el verde se atreve, por guapo se tiene. ¿Qué te Ajá, parece? pois moi ben, pois vamos a aclarar antes nada a data, estreades o domingo 1 de agosto, porque claro, nós como emitimos por moitas teles ao mesmo tempo vale. e cada tele emite no seu horario, ímolo deixar clariño, domingo 1 de agosto ás 10 da noite, quen se queira chegar ainda está a tempo, polo tanto, na praza da Ferrería de Pontevedra. Bueno, fusión de cabaret, de música, como ti ben dicías, e tamén de danza, e polo que sabemos de ti, perfectamente o resumo da túa trayectoria artística, non? Sí, é un pouco un crisol de cousas que se veñen xuntando. Que o cabaret? O cabaret é un espectáculo maravilloso que mestura comedia, danza, música en directo. É unha parte moi interesante que é a sensualidade e tamén un pouco a provocación. E o que facemos en Fálame é un exercicio maravilloso, que é un pouco espirnos, espiro a tradición, e quitarlle ese rollo un pouco, digamos, tan serio, non? Para poñer un pouco así sensual, e xogar un pouco co sexo na poesía tradicional, que o sexo é todo. Sí, porque moitas veces, cando falamos de música tradicional, de folclore, parece que é unha cousa como moito máis solemne, non? Isto como máis desenfadado. Cando falamos de música tradicional, sí, é todo como moi académico, moi digamos, museístico, non? É dicir, perpetuar a tradición. Non, isto realmente é un exercicio artístico, creativo, libre e gozoso. É dicir, nos podemos facer ven bailar Carmiña, Carmiña, Carmela, unha cousa como que é maravillosa, é dicir, é espir un pouco, sacar un pouco, ensinar a pel, e a verdade é que o espectáculo chamase Fálame porque empodera a lingua, empodera a cultura, pero tamén ten ese xogo de palabras co americano, co espectáculo americano de Follow Me, dos musicais. E que imos a topar? Imos a topar música en directo, danza tradicional de primer nivel, pero fusionada con cabaret. É dicir, un exercicio de laboratorio de movimentos maravilloso, no que os pés poden picar, non? Estar picando unha xota, pero os brazos están marcando como se fose o musical de Cals. É unha maravilla, temos bailaríns espectaculares e músicos increíbles. Eu xa se intento facer iso, xa caio da cadeira directamente. Logo ten, que máis ten Fálame? Fálame ten un desarrollo de vestiario, un xogo, cos conceptos. O traxe tradicional tamén, non? Como reinventado, non? Efectivamente, revisitado, reinventado. Este I más D máis I, esta é unha camisa de gaiteiro, tal cual, feito con un patrón tradicional, pero feita en satén verde. É dicir, temos abalorios, temos o pano de enamorar, que é maravilloso,
pero a parte de abaixo, mirade que zapatos, zapatos de cabaré, complementos para calcar, tal. E incluso estamos desarrollando novos instrumentos Aí está este instrumento, non sei se tes bautizado... Pois eu voulle chamar a este, chamolle Tradipau. Tradipau, É unha invención miña, en colaboración co artesán de Lolo, con David Lorenzo Lamoso, que é unha maravilla porque vale para tocar, para cantar con él, vale para tocar como se fose un charrasco, pero logo tamén vale para facer unhas coreografías maravillosas. É dicir, imagínate 4 bailadores, porque ademais no espectáculo falamos de todo, falamos de moitas cousas. Este é o símbolo, digamos, do lume. Hai estas cousiñas... Efectivamente, este símbolo é un símbolo ancestral que representa o lume, que eu vou ser o lume, de feito, tamén hai unhas máscaras... Agora comeza, señores Mazinger, en Canal Rías Baixas. Vale, está representado moitos elementos do imaginario galego. Por exemplo, o ritual da queimada. Forzas do ar, lume, vento... Non sei que agora se me foi a pinza. E como era, ar, vento... Cada símbolo representa un elemento, cada máscara representa un elemento, cada personaxe representa un elemento. Pero logo temos tamén a regueifa, o furancho, a foliada, temos o parrafeo, temos moitísimos elementos de tradición. E, por exemplo, tamén no medio de todo iso, a zarzuela, non? Tamén, claro, que é unha fusión de todo un pouco, a máscara. Vou a coller, se me permite, porque creo que non se ve moi ben. Mentras me contas esa fusión entre zarzuela e tal, vou a probar eu tamén, porque a verdade é que, para que a vexan aí, non sei cal é a miña cámara, aí está Mariajo preparando a cámara. É como unha especie de diaño, non? É unha especie de diaño, sí, pero ten na frente o lagarto pintado da saia da Carolina. Entón, isto é como un xogo inmenso. Aí está, efectivamente, o lagarto, que non me fixara antes. Na que están todos os elementos superconxugados. E foi moi simpático, porque empezamos a crear o espectáculo e cando creamos un salón de baile dos anos 30, ca súa zona de bochinche, co seu espacio para os músicos, co seu salón de baile, empezamos a crear, non? Entón empezamos a sacar o Carmiña Carmela feito con cadeiras como se fose unha coreografía de Laisa Minelli da película Cabaret. De aí pasamos a un momento Carmen de Bizet, coa Vanera de Bizet, para falar da estrela do espectáculo que se chama Pepita de Cerponzóns, interpretado por Ira Piñeiro, unha maravilla. De aí pasamos o lagarto pintado de Carolina. E cando o vimos todo feito unha vez, pero damas e cabaleiros, isto é unha zarzuela galega, con música en directo, cantado e canción en directo. Pois aí está esa creación, ese salón dos anos 30, creando esa sensación de estar nun único lugar nesa praza da Ferrería, pero ao mesmo tempo en tantos e tantos lugares, non? Sí, ten un pouco da Mariña, ten un pouco de Lugo, ten un pouco... E todo ademais ven a falar moito da lingua e da cultura, como nos vemos dende dentro e dende fora. Hai un monólogo maravilloso do espectáculo que di que se lle preguntas a unha persoa da Costa da Morte polo seu galego, vaiche decir que non é o bo, que o galego bo é o que se fala en Lugo. Se lle preguntas onde Lugo, vaiche decir que o de Ourense, o de Ourense vaiche decir que o de Carballo, e o que non o da Televisión de Galicia. E, sin embargo, nos decimos, os galegos somos moi curiosos, e as galegas, non? É dicir, porque a veces arrugamos o fouciño diante dunha gaita, ou o mellor artistas de aquí como que un pouco os deixamos un pouco de lado. E, sin embargo, estamos super orgullosos e orgullosas da gastronomía. Non sei que propoñemos é facer unha transacción, é dicir, temos que sentirnos tan orgullosos e orgullosas da nosa música, da nosa cultura, da nosa lingua, da nosa danza, dos nosos instrumentos, como nos sentimos do churrasco, do pulpo, do marisco, é dicir, porque a verdade é que temos un produto a todos os niveis que é maravilloso. Aí está, pois fálame que, por certo, estivestes por aquí, por moi pretiño, de residencia artística, estivestes tamén alá contra Portugal por Salceda, pero tamén estivestes no Concello de Poio, non? Preparando todo este espectáculo. Como foi ese proceso creativo aí no Concello de Poio? Pois foi un proceso creativo moi poliédrico, porque empezamos primeiro unha montaxe musical cos músicos. Temos os músicos, son Álvaro Cardal do acordeón, Iago Preto a gaita, Xan Pérez a batería, Brais González de Casperbeck o piano, é dicir, un equipo increíble. Primeiro montamos a parte musical, gravámola, e logo fúmonos cos bailaríns e as bailarinas e os actores e actrices, nos fomos a Salceda de Caselas, que foi unha residencia artística dunha semana, que, por certo, tamén estaremos
en Salceda de Caselas o 3 de setembro na Festa dos Callos. Moi ben. Despois entramos unha semana efectivamente en residencia e logo ensamblamos todo, pois o luns e o martes pasado ensamblamos todo no Centro Cultural Xaime Illa de Raxó, en Poio. Ese apoio, ademais, do Concello de Poio, decidido o espectáculo, do Concello de Salceda de Caselas, do Concello de Pontevedra, unha maravilla, estamos super agradecidos. Bueno, ahora que falamos do Concello de Poio, estivestes no San Xoán de Poio, que é a festa das festas do Concello de Poio, pero tamén tivestes bastantes actuacións, diría eu, moitas actuacións neste atípico tamén verán, a cousa vai ben, non? Bueno, levamos 2 veráns como moi atípicos, é dicir, porque a pesar da pandemia e das limitacións, pois como que, sí, están surdindo moitísimas actuacións, non? Moitísimas citas, bueno, é un reto para nós, non? Nesta situación pandémica, é un reto para o público, pero, bueno, é dicir, tamén hai que celebrar a vida, e celebrar un pouco que estamos aquí, nada mellor que a cultura, é dicir, a cultura amosou durante o confinamento que estábamos vivos, que teníamos ganas de crear, que teníamos ganas de acompañarnos, que teníamos ganas de ser felices, a pesar de todo. E agora a cultura pois, precisa tamén do público. Pero ti, supoño que botas de menos iso de poder mover o público, non? E de que o público colabore, tamén forme parte do espectáculo, non? Moi ben, conseguímolo dende a cadeira, pero conseguímolo. Sí, claro, aí sentadiño, cada un no seu... A verdade é que eu sempre son moi dinamizador na hora de estar encima do escenario. A veces chegan tempos de poder poñer a xente de pé a bailar e a facer cousas. A verdade é que sí. En Poio foi maravilloso o concerto escénico de San Xoán, no que xa empezábamos a meter a patita do que iba a ser un pouco este Fálame. Sí, porque este instrumento, por exemplo, tamén andaba por ali, se non me equivoco, foi estrenado ali, foi un pouco... Primeiro fixemos como probas aí, vamos a probar xa diante do público, e pouco a pouco isto é como, digamos, un work in progress, e eso, o resultado, este 1 de agosto na Ferrería, o 21 de agosto no Festival Internacional de Teatro de Cee, na Costa da Morte, e logo na Festa dos Callos. Aí no Concello de Salceda de Caselas. Bueno, o Fálame, que é un dos teus múltiples espectáculos, un dos teus múltiples proxectos, porque xa levas unha longa traxectoria, e claro, repasando, non? Eses proxectos nos que estiveches metido en todos estes anos. Moitísimos estilos, moitísimos tipos de música, por suposto, esencia galega 100%, pero tamén ritmos, músicas, estilos chegados dende todos os lados do mundo. Por exemplo, por poñer un, de Cuba, non? Sí, bueno, é dicir, un pouco a parte galega, non? A parte desa querencia pola cultura e a música tradicional, a min acompáñame dende que son moi pequeno. Pero, bueno, é dicir, a hora de traballar noutros xéneros, non? Como son o cabaré, como é a danza, como é o teatro, sempre agromaba por aí, non? Esa parte de música e cultura tradicional. E logo, sen embargo, tamén había unha parte, sobre todo no que é o exercicio musical, non? Dende que fago música, non? Teño 2 discos editados, moitísimos espectáculos que non chegaron a discográfico, pero que si eran musicais, e a verdade é que un pouco, eu chamolle facer un xogo de latitudes, non? É dicir, dá igual de onde veña a peza, pero sempre vai pasar por aquí e sempre vai a volver ao seu sitio de orixen, non? Por exemplo, facíamolo moitísimo co tango, non? Por exemplo, o tango da Illa de Ons, non? Que é unha peza tradicional. A convertimos realmente nun tango porteño como se fose argentino. Influencias de Cuba, influencias mediterráneas, porque eu, outra cousa que moi pouca xente sabe, pero eu son medio andaluz. Ah, sí? A miña nai é andaluza de Jaén e eu incluso criaime hasta os 5 anos en Andalucía. Tamén hai unha parte aí do meu duende, do meu arte... Claro, por esa fusión, por aí será que che ven, non? Claro, incluso no deje este de lela, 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 este rollo de que me encanta moitísimo esas digamos, esas escalas, non? Gústame moitísimo o Deixe de Feito, o próximo proxecto vai tirar por aí. Ai, se non nos podes avanzar un pouquiño máis, non. Ahora estamos indas, este ano temos que lanzar... Claro, que aquí os xornalistas sempre queremos saber un pouquiño máis do seguinte, claro. Lanzar este Fálame e maravilloso, e que chegue a todos os concellos e a todas os seráns da festa de Galicia. Pois, que me dis, xa para ir rematando, dun dos teus grandes éxitos musicais, neste caso, Xota do Norte. Moi ben, Xota do Norte. Que creo que lle tes un cariño especial, non? Querolle moitísimo a Xota do Norte. Xota do Norte é parte dun proxecto, bueno, Xota do Norte compúsena no ano 99, é dicir, que xa fai 22 anos.
acompañoume en diferentes bandas, acompañoume en Cabeza de Pau, acompañoume cando facía música en solitario, a raíz do traballo Orquesta Jarbo, no que empecé a traballar con Brais González, pois deixeina un pouco nas súas mans e el, a verdade é que empezou a traballar nesta peza e saíu unha cousa maravillosa, é dicir, o resultado do traballo con Brais cristalizou nun disco que se chama Músicas de Domingo, que é un traballo maravilloso que está en YouTube, está en Spotify, poden visitalo os televidentes, porque é un traballo maravilloso de música galega con piano de cola, con un piano que ten parte de jazz, pero parte moito de música clásica, de música do mundo, nas mans de Brais, que é un virtuoso, e a verdade é que é un dos temas que, digamos, que máis seguidores ten, non? Este Sotado do Norte, que chega un pouco á identidade, un pouco á raíz. E fixemos un videoclip moi fermoso o abeiro do Fondo de Proxectos Culturais Xacobeo do ano pasado, de reactivar a cultura que se fixo dende a Xunta de Galicia, dende a Consellería de Cultura. E a verdade é que foi un proxecto moi bonito no que fixemos un baño de bosque. Vos sabes que falo pouco, Fixemos un baño de bosque e nos fomos a un piñeiro centenario en Viñó, en Nerga, coa compañía de danza. E fixemos un traballo moi lindo, que a verdade é que ilustra moi ben o espírito do vídeo. Pois claro, un traballo moi lindo que preguntoche evidentemente por él, porque, señores, imos despedir o verán desta semana precisamente con Xota do Norte, para que vostedes tamén vexan ese traballo audiovisual e ese traballo artístico de Nelson Quinteiro. Foi un placer, quedámonos con esa data, o 1 de agosto na cidade de Pontevedra, esa estrea universal de Fálame, así que para ir rematando, Nelson, collemos non sei, colla a máscara ou a copa, collemos a... Moi ben, vamos facer unha cosa, porque isto tamén ten un pouco que ver co espírito do viño. Un pouco conxuro, non agora? Co espírito do viño, bueno, esta máscara maravillosa e todas as máscaras do espectáculo son obra de Marta Quinteiro, a que lle quero mandar unha aperta enorme, e un pouco tamén fala deste espírito do antroido, o do viño, bacanal, sexo libre, san carnal. Aí está, saúde. Eu que queira que eu lle cante, hame de pagar primeiro, que esta miña gargantiña non lla fixo un carpinteiro, non lla fixo un carpinteiro, ai alá, ai alá. A calma perdí na xiña e canto por elo e choro por elo, ai alá, ai alá. Cantando mirando norte, cantando mirando norte, mirando norte, cantando, a noite vaise pasando, cantando mirando norte. Cantando mirando norte, cantando mirando norte, mirando norte, cantando, a noite vaise pasando, cantando mirando norte, cantando mirando norte.
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo.